A conselleira do Mar quere compensar o esforzo que o sector marisqueiro leva realizando durante todo o estado de alarma. Para iso, dende a Xunta poñen en marcha 3 liñas de axuda para a recuperación das zonas de produción. A primeira delas está destinada á repoboación dos bancos marisqueiros. Hai unha orden que está dotada con 1 millón de euros. Esa orden terminan os períodos para presentar os proxectos nos primeiros días de marzo, e se pode utilizar precisamente vendo a situación de descenso de salinidade que estamos atopando estes días nas rías e unha posible mortandade que se poida producir, pois se poden utilizar xa esta orden que teñen a súa disposición. A segunda está destinada á adquisición de semente e á loita contra especies invasoras. Así como outra dotada con 300.000 euros que é para compra de semente para recuperar zonas improductivas. E a terceira dá continuidade ao proxecto iniciado ano pasado para a recollida activa do lixo mariño. E unha orden que puxemos por primeira vez a disposición do sector o ano pasado, que é a de recollida activa de lixo mariño. E esa está dotada con os 980.000 euros. Ademais destas axudas, a Consellería do Mar está levando a cabo un proxecto dotado con máis de 10 millóns de euros para a creación de microcriadeiros en diferentes puntos da costa galega, co obxectivo de paliar a insuficiencia de marisco e cubrir así as necesidades do sector. Que busca o incremento da produción das zonas marisqueiras, busca o incremento de produción de semente, porque moitas veces, aínda que se lles queira axudar ao sector con determinados proxectos de rexeneración e de resembra, a dificultade para obter semilla é complicada e, polo tanto, entendemos que debemos de retomar a investigación que faga falta para poñer en funcionamento instalacións que poidan aportar semente para a recuperación dos bancos marisqueiros. Tras a visita ao Intecmar, a conselleira desprazouse á Autoridade Portuaria de Vilagarcía para reunirse co presidente da entidade, José Manuel Coresturiz, e a presidenta de Portos de Galicia, Susana Lenguas. O obxectivo do encontro era o intercambio de pareceres sobre a operatividade e competitividade do porto.